Bueno, imos dar a terceira ponencia da tarde. Vou presentar o terceiro ponente, que é Roque Rodríguez Soballeiro, enxeñeiro de Montes, catedrático da Universidade, profesor do Departamento de Educación Vegetal da Escola Politécnica Superior da Universidade de Santiago de Compostela. Ten diferentes traballos, tratamentos silvícolas de minerais atlánticos, silvicultura de plantacións, crecemento e nutrición de plantacións forestais, e modelización do crecemento e a produción forestal. E vai nos falar, a súa ponencia está titulada A reorientación da silvicultura do piñeiro do país cara a produción conxunta de madeira e enerxía. Bueno, pois hola, boas tardes. Eu tamén quero empezar pois agradecendo o convite a estar aquí con todos vos. Bueno, a miña pois presentación vai ser un pouco, claro, distinta das anteriores no sentido de que vou intentar pois plantear polo menos a ver se hai, digamos, pois en fin, opcións concretas que a mí me parecen que o monte pode ter agora mismo. Hai varias, desde logo, podríamos falar de distintas cousas, pero a produción conxunta de madeira e biomasa para a bioenerxía, pois me parece que pode ser un potencial de futuro. Un pouco a presentación vou intentar ceñirme a 50 minutos porque vexo que hai bastante participación por a vosa parte, penso que é boa, ademais, pois isto seguro que dá lugar a debates, está claro. Un pouco vou orientar pois a dar a miña visión, digamos, da problemática xeral que hai agora mesmo en canto a xestión forestal. Vai ser, lóxicamente, unha opinión máis persoal e despois, cando me metan biomasa, pois van ser máis datos e tal, de cuantificacións que son, bueno, pois se cadran máis dificilmente contestables porque son estudios de cuantificacións numéricas, pero que espero que vos poidan ser de interese. Vale, disculpade, vale. Escoitadme ben así, non? Bueno, eu para empezar quería vos decir isto que vos poño nesta diapositiva, non? De alguma maneira, cando Eduardo Pondal escribe isto, os pinos, en 1890, pois está claro que o piñeiro do país caracterizaba de alguma maneira pois a paisaxe da zona, polo menos costeira galega, non? O feito de que haxa aí palabras como arume, poupa, tal, que son totalmente enxertes, están nos dicindo que, vamos, o piñeiro do país é algo que está aquí con nós desde hai muitísimo tempo. Tendes un pouco aí tamén recollidas os resultados de Aira e Ramil, ten bastantes publicacións de análisis polínicos que o que ven a decir é que realmente o piñeiro existía, aunque desde logo non existía na mesma medida que existe agora mesmo. É dicir, pois, estaba representado nos bosques de esa idade, os bosques xa estaban pois afectados polo home, nas idades de bronce e de ferro, pero ali había piñeiro pinaster en Portugal e en Galicia. Está claro que claro, o piñeiro do país sí que foi moi fomentado por particulares. Eu supoño que esta época de aquí a que antes Xesús Balboas comentaba como a de individualización de tenzas, pero realmente nesas décadas finales do século XIX e XX a administración forestal non era quen de realmente de facer repoboacións, eran os propios particulares os que repoboaban. Eduardo Rico pois ten algúns análises, algunhas análises xa de 2001, agora vai sacar un libro tamén referente a toda esa expansión do piñeiro por parte dos particulares nesas décadas e o ofrecemento da industria de serrado familiar. Por lo tanto, penso que de alguma maneira pois tampouco debemos ter en Galicia pois ningún carácter xenético contrario a unha actividade como silvicultores, porque isto xa de feito pois seguramente o fixeron os nosos bisavós hai unha serie de décadas. É certo que o piñeiro, eu penso que a visión que hai en gran medida na sociedade ven marcadísima por esa etapa do 40 ao 71, que, como xa falaron dela, pero de imposición de consorcios e de repoboación prácticamente obligatoria, o cal marca, eu penso que excesivamente, a idea que se pode ter do piñeiro do país. Xa nos que non estaríamos falando de piñeiro radiata, que é claramente unha especie introducida para a implantación, ou de eucaliptos, que claramente son introducidos tamén. Bueno, un pouco quería comentar isto en principio. Tamén o que é a madeira. Bueno, a madeira ten unha crise actual de mercado e de precios que agora comentaremos. Está claro que a madeira é un produto que é un produto natural, renovable, biodegradable,
como material de construcción, pois ten un coste enerxético, un coste en canto a emisións de carbono, pois moito mellor por metais, cemento ou plásticos, que seguramente sabedes que hai unha superficie no Pacífico de 2 veces a Península Ibérica, me parece, de plásticos flotando e tal, por lo tanto, bueno, pois eu defendo a madeira como material de construcción que ten unhas ventaxas frente a estes outros materiais, non? As características do piñeiro pois foron favorables á instalación xa desas serrerías familiares, a instalación progresiva de outras industrias, ten múltiples destinos posibles, aí tendes pois un pouco, poñovos pois unha documentación do CIR Madeira que eu penso que é bastante indicativa, unha publicación de pedras, sobre outros participantes, sobre o que son os posibles usos industriais da madeira de piñeiro do país, que son moi variados, non? Entre outras, ademais, pois, vedes que agora mesmo, podesme decir que a actividade de construcción que realmente non atravesa as mellores situacións, non? Pero está claro que en canto a cálculo de estructuras, por exemplo, isto é fundamental, o Código Técnico da Edificación permítelle, por exemplo, a arquitectos calcular estructuras a partir de madeira perfectamente como se fose calquer outro material, tendo un pouco recollido aquí abaixo. E, polo tanto, pois, bueno, hai moitos países que están intentando fomentar o consumo de madeira en construcción. Francia, por exemplo, está facendo isto, sabedes que ten unha zona atlántica tamén no suroeste con moita presencia do piñeiro marítimo, non? Bueno, que recursos temos de madeira do país, que prezos temos de madeira? Pois, basicamente, o recurso do piñeiro, de piñeiro en xeral, mantense do IFN 3 ou 4, pero cun descenso do piñeiro do país, un descenso de Pinaster. Isto seguramente ven dado polos incendios e ven dado porque moitas veces o piñeiro do país, pois, como decía antes Balboa, efectivamente está moi presente en zonas nas que realmente pois, é unha situación de abandono, coloniza de forma natural, pero realmente non hai unha xestión activa, queimase con moitísima frecuencia, arde moito, transfórmase cando hai unha xestión máis activa a plantacións de piñeiro radiata ou de eucalipto, fundamentalmente, que non está aí recollido. Por lo tanto, eu penso que o recurso de piñeiro do país pois sería bo preocuparnos porque se manteña unha xestión pois axeitada, que é facendo unha silvicultura activa. Principal problema para facer unha silvicultura activa, pois os precios da madeira, téndelos máis ou menos aquí, é dicir, o puntal de piñeiro, isto sería en Cargadeiro, de Xosé Covelo, publicado na revista O Monte, mantense nun nivel de 28,5, isto é precio en Cargadeiro, euros metro cúbico, mentras que o precio da madeira de serra é o que sufre un maior descalabro nos anos 2009, finais e 2010, e agora mesmo estamos pois no orden de 43 euros metro cúbico. Falei outro día con Covelo para preguntarle se mudara moito isto e decíame que non, que fundamentalmente sigue a mesma pauta. É dicir, estamos en precios relativamente baixos e, por tanto, o marxen que temos pois, para o silvicultor, para o propietario de terreo, é unha marxen pequena. Vou moi rápido, pois un pouco para adaptarme ao tempo, non? Bueno, que xestión temos? Temos xestión activa, temos abandono da xestión, pois fundamentalmente temos unha situación de abandono da xestión, en gran medida. Isto xa se comentou, os tipos, os montes de Ciñais e Mancomún son os que temos as condicións mellores para que a xestión sea máis activa. Os montes particulares pois están esnaquizados en fragmentos pequenísimos e incluso o monte veciñal en Mancomún, unha conferencia que me acordo de Xavier Bruña hai un par de anos e as cifras non deberon variar demasiado, pois posiblemente a situación que temos é un 40% están en abandono, sen convenio coa administración, nin siquiera as xuntas rectoras pois están constituídas, hai un 30% que ten xunta rectora constituída máis ou menos xestionase de forma activa e hai un outro 30% que xestiona a administración. Como xestiona a administración? Bueno, pois aí habría que, eu diría que de forma bastante diferencial duns distritos a outros e en xeral con unhas limitacións de presuposto tremendas. Bueno, minifundio, pois o minifundio impide, sobre todo nas parcelas, claro, de privadas individuais, iso impide ou dificulta moitísimo unha xestión eficiente, afecta a competitividade da propia
bueno, na propia oferta de madeira, pero tamén na industria, porque a industria, pois, bueno, non se vende madeira certificada, estamos nun nivel moi baixo de porcentaxe de madeira certificada e, por tanto, temos unha situación pois, relativamente bastante mala, non? Bueno, eu penso que outro limitante importante é o azote do incendiarismo, non? Bueno, eu penso que aquí tamén, estando no 2013, pois eu penso que as motivacións que agora mesmo existen para o incendiarismo son totalmente distintas que as que podía haber, penso eu, nos anos 70 ou 80, non? Isto cambiou totalmente, en fin, pois hai unha serie de cuestións aí que eu desde logo non as entendo. Eu penso que o incendiarismo non é justificable de ninguna maneira e penso que o que faremos todos os anos a nivel de país é un ridículo espantoso a nivel mundial. Unha cantidad de lumes que non ten justificación. É dicir, bueno, pois claro que hai causas estructurais, pero desde logo justificar o incendiarismo a mí parece imposible, non é planteable. O tema que decía Xesús Balboa de que efectivamente, bueno, que deixa que arde e tal, o gran problema que lle vexo aí é que os lumes non son todos iguais, como moitos sabedes que se cada estade para traballar nos dispositivos de extinción, non? Un lume moi intenso dá lugar a un impacto tremendo sobre o terreo e pode dar lugar a unhas perdas de solo por erosión que te quedas en solo, e o solo non é un recurso renovable, é dicir, renovase a moi largo plazo. Entón, sí que haxa incendios temos que preocupar. Eu estaría máis preocupado sobre todo por os incendios moi intensos, porque eses son os que dan lugar a grandes perdas de solo, non? Bueno, aí tendes algúns exemplos que lamentablemente pois, son de moi preto de aquí, non? Puntualización un pouco positiva, o número de lumes vai baixando, estamos en 2.600 lumes, bueno, pois mira, pois non hai, por lo menos no que vamos do 2013, non estamos en cifras pois de 10.000, 12.000 que tiñamos nos anos 80. Bueno, e aparte do azote do incendiarismo, eu destacaría unha maioría constructora que existe, o sea, parece que somos todos incendiarios, non? A maioría é xente como estes, que recopilei en distintas sitios ou na propia página web da Organización de Montevideo en Semana Común, referidas pois a distintos medios de comunicación. Bueno, pois comunidades que recuperan petroglifos ou traballos de poda aí no monte de Santa Cristina de Cobre, ou este señor que leva 20 anos desbrozando de gratis na Illa da Lousa, ou a miña coautora do traballo este que é Cristina Imí, que está aí montando parcelas para sacar biomasa, pois con toda a súa ilusión, non? Bueno, por lo tanto, eu destacaría que hai unha maioría constructora. Ahora, os incendiarios, desde logo, non... Para mí non ten ningún tipo de justificación. Bueno, propostas para mellorar isto, que efectivamente eu penso que está mal, non? Bueno, pois, eu penso que hai unha referencia moi interesante de propostas de mellora que é unha que se lle presentou presentaronlle a Asociación de Becarios da Fundación Barrié ao presidente da Xunta. Ten 10 medidas que realmente están moi ben pensadas, penso eu, que poden ter un efecto directo. A primeira, como é, promover activamente a cooperación local, concienciación, extensión forestal, que nunca se fixo, efectivamente, tratar de que haxa xente que sean silvicultores. Bueno, todo de acordo co que decía antes, non? De que non hai que obsesionarse con que os 2 millóns de hectáreas estes os teñamos arborado, o que habría que obsesionarse é que a superficie arborada se xestione activamente de forma correcta, non? Bueno, mellorar o atractivo da cooperación na xestión, combatir o abandono, identificar fincas abandonadas, moitos de nós teríamos que levantar a mano incluso, porque se me di a administración, se me manda unha carta, usted ten que desbrozar a súa finca, pois correrei a desbrozarla, e se non me mandan, pois estou aquí que, bueno, pois, en fin, que non me dá tempo a nada, non? Soportar máis, pois, a eficiencia das comunidades de montes e veciñas en Mancomún, impulsar novos usos, plenamente de acordo, mellorar o nivel de certificación, bueno, moitas medidas, creo que moi ben pensadas. Aquí tendes un cuadro que a mí tamén me parece interesante, isto podedelo consultar na página web da Fundación de Becarios da Barrié, que son o grado de integración dos propietarios. Eu quería facer fincapé en isto porque un primeiro nivel, digamos, de asociación son as asociacións de información. Tipo SECADRA, pois a Asociación Forestal de Galicia, por un exemplo, pero hai 6, posiblemente, identificadas a nivel de Galicia. As outras son as asociacións de comercialización, e eu penso que aí hai un exemplo que pode ser crucial para levar a outras áreas de Galicia, que é Promagal.
Promagal está fundamentalmente no norte de Lugo de Galicia, o que move todo o tema é un señor que se chama Ramón Reimunde, e que é capaz, co esa asociación, de negociar precios de madeira con grandes industrias. E saca uns precios, nese caso do eucalipto, porque é o que ten ali, saca uns precios de madeira extraordinariamente bons, e que le dá o paso, ou están dando paso tamén a replantar tamén conxuntamente esas superficies, non? Superficies xa que pon en venta de 6-7 hectáreas, ten certificación, a certificación para ele ser un negocio, porque custa-lles unha cantidad por tonelada que recuperan perfectamente nos precios, por lo tanto, eu penso que este tipo de organización é clave. E despois, asociacións de xestión, que seguramente é o que deberíamos ir, pero hai algún caso, o máis típico é o de Trabada, que seguramente xa oístes falar moito dela, nese caso, unha concentración privada, a creación posterior dunha SAT, pero despois están a Sofor, pero a Sofor ten unha fiscalidade tremenda, e, por lo tanto, pois a Sofor non acaba realmente de implantarse. Bueno, non sei, eu isto non me quero estender moito. Que é a silvicultura? Cambiando un pouco de tercio. Bueno, pois a silvicultura é trata de xestionar o monte para producir bens e servicios ambientais tamén. E servicios ambientais, claro, hai moitos, son moi variados, ten unha importancia crucial, a protección do solo, a auga de calidade, de cer, biodiversidade, pero aí o que fundamentalmente chocamos é con se recibe ingresos o propietario ou a comunidade propietaria, porque como non reciba ingresos, pois podemos facer porque les gusta, pero senón, pois non ten, porque é un pouco que decía, xa está comentado, que decía de domingueros que van ali, pero a comunidade non recibe nada, ou por lo menos que o vexa directamente. Para iso, pois tamén é bo formar asociacións para que eses servicios ambientais de alguna maneira repercutan na comunidade. E despois, por outro lado, están os bens directos. E os bens directos, pois pode haber moitos, efectivamente. Eu non quero decir aquí que só haxa madeira e biomasa, están as setas, teño aí tamén unha diapositiva para o tema do acotamento de setas que se podría plantear. Pode haber, pois, usos gandeiros, bueno, pois, pero eu penso, bueno, pois que unha opción de ben directo pois pode ser a produción conxunta de madeira e biomasa, compatible pois con outros, non? Por exemplo, os cogumelos, no caso do piñeiro do país. Bueno, silvicultura e prevención de lumes. Bueno, pois aí tendes un pouco unha serie de cuestións recollidas, non? Hai algúns investigadores como Paulo Fernández, que é un investigador portugués, que ten parcelas onde claramente se demostra que con unha silvicultura preventiva, pois queimando esa parcela, pois realmente o lume é de moi pouca intensidade, mentras que se non houbo silvicultura preventiva, pois enseguida te vas a un lume de copas con unha intensidade tremenda. Por lo tanto, pois facer silvicultura pois é favorable, e facer silvicultura nunhas condicións de que os produtos que se obteñen repercuten económicamente sobre os propietarios, pois supón que se valore desde logo o monte moito mellor. Aí tendes pois algunha zona de piñeiro, do país tamén en Lugo, en concreto na zona da Terracha, pois que realmente hai moi poucos incendios nesa área. Tamén son comunidades que reciben moitos ingresos por madeira. Frondosas. Claramente, isto tampouco, José Antonio Vega, que é un investigador de Lorizán, tampouco moitas veces preguntas e non ten tan claro esa situación. Eu non sei se podría apagar a luz porque se vería a foto muitísimo, porque esta foto é o que interesa. Esta é unha foto dun lume no Caurel, onde o que tendes aquí é frondosa, que podes argumentar, bueno, pero é que isto é formación de masa natural de frondosa nunha zona de Balmada que xa é húmeda de por sí. Bueno, de acordo, podría ser así. Pero isto é carballo americano, que está en plena ladeira. Tamén é verdade que o lume aí afectoulle de cola, non lle afectou de frente, pero cando chegou a carballo americano o lume non entrou. Por lo tanto, a alternancia de piñeiro do país con frondosas a mí parece fundamental. Sei que é complicado, sei que moitas comunidades se cagan, pois non están no seu interese porque reciben uns ingresos pola madeira, pero está, me pareceme algo importante. Contra o lume e silvicultura, pois aquí tendes tamén algún resultado ou algunhas condicións, non? Pois
Lóxicamente, todo o que sea ter unha densidade de biomasa de copa moi grande, pois supón un risco de lume de copas moito maior. Todo o que sea, lóxicamente, desbroces, e aí tendes unha empresa galega, TMC Cancela, de desbrozadoras de martelos e de cadeas, pois lóxicamente reduce os riscos de lume. Totalmente, pois non. Tendes o exemplo do lume aquí de Rosaloia, no que sabedes, seguramente vos que sodes da zona, pois que se queimaron fustales aclarados, desbrozados, é dicir, en condicións extremas, pois pode haber calquera cousa, pero lóxicamente a intensidade será menor, a capacidade dos medios de extinción de acometer os traballos pois será millor e o impacto do lume será tamén máis reducido. Non sei se é demasiado abrumando con isto. Bueno, siguiente cuestión, un tipo de xestión que a mí me parece, podemos entrar en cada discutilo, pero a mí parece un exemplo emblemático que é o Monte Aloia. É unha moi boa combinación de protección e conservación nas zonas altas con unha xestión racional da superficie de piñeiral que se transforma progresivamente nun piñeiral en mestura con frondosas, pero con predominio de piñeiral, e tendes aí Gonzalo Puerto, pois que me deu outro día as valores medios de ingresos por venta de madeira, 400 hectáreas de piñeiral, con uns precios que son 30 euros metro cúbico como media de todo tipo de cortas, vens rareos, cortas finais, tal. Neste monte, que está aquí, pois é un dos poucos montes que se pode fer unha silvicultura un pouco con certa chicha. Aí tendes cortas de regeneración por rareo sucesivo, que isto é moi difícil ver en Galicia. En Galicia sabes que, bueno, pois cortase unha zona feito e xa está. Pois aquí hai unha silvicultura racional, un impacto paisaxístico reducido. Por lo tanto, bueno, claro, tamén cuns aportes económicos da administración que seguramente no futuro pois non vai ser difícil se cadra que se plantee unha ampliación de toda esta zona, toda a Serra do Galiñeiro, non sei que se planteou alguna vez ese asunto, non? Bueno, por lo tanto, a silvicultura o que fai é modificar modelos de combustible e dar lugar a modelos que, bueno, ou son máis fáciles de apagar, como dixemos antes, ou dan incendios de menos intensidade, por lo tanto, é favorable facer silvicultura. Dentro diso, xa me meto un pouco en biomasa, porque senón non entra, que comentonos un pouco de biomasa. A biomasa é un mercado emerxente. E a biomasa, pois, fundamentalmente, os produtos deste tipo lignocelulósico, o que te poden dar son varios tipos de biocombustible. Por un lado, leñas, que fundamentalmente tiraría do que é o consumo de frondosas, e no caso do piñeiro, pellet ou estela. O pellet, pois aí tendes as plantas de pellet que hai agora mesmo instalada, digamos, no ámbito do noroeste peninsular, están as portuguesas, están as galegas, faltaría aí unha planta bastante grande en Burgos, e, por lo tanto, pois, nun escenario con fábricas de taboleiros que cada vez ten unha capacidade de producción máis pequena e incluso varias líneas pechándose totalmente, a posibilidade de venta de puntal para pellet é unha posibilidade nada desdeñable. É certo que o precio ainda non é competitivo en comparación co taboleiro, pero todo iso depende do que son os costes de transporte e os costes de saca. E a formación do precio ahora mismo que temos, como sabedes, en madeira e tamén en biomasa sería así, pois é sempre o mismo, o sea, descontando o precio a porta de fábrica, teríamos que ter o coste de transporte, o coste do aproveitamento e o resto é o que paga o maderista ou o propietario. A non ser que o propietario sexan quen de asociarse suficientemente ben como para negociar directamente pois vendas de maneira importantes, como decíamos en Promagal. Esa é un pouco a situación. Entón, agora o que sigue pois son algunhas consideracións un pouco de isto que tendes aquí, que case é mellor que se vos interesa que deixe a presentación, pois senón a velocidade que imos vai ser difícil de explicarlo todo, pero fundamentalmente o que tendes é que as diferencias entre o precio do puntal en planta de taboleiro e o precio de puntal en planta de pellet supón 65 km de transporte. E, por lo tanto, pois en zonas próximas a plantas de pellet é posible perfectamente vender para a planta de pellet. E, de feito, estáse producindo algo aí. Non teño toda a información, pero sí que algo comentaronme que na zona sur de Ourense hai unha demanda de
de madeira papel de Portugal. E despois as operacións de colleita temos que leválas a uns niveles de precios que sean baixos. E para iso temos que ter unha dimensión da árbore individual suficientemente grande. Esa é un pouco a cuestión que ahora despois vou comentar. Vale, bueno. Esta é moi densa, vou a resumir da seguinte maneira. O uso térmico da biomasa é eficiente claramente. O uso eléctrico non. Pero o uso térmico, desde logo, é eficiente e os aforros rondan do orden dun 40%, por lo menos en instalacións domésticas. En instalacións municipales pode ser maior. Por lo tanto, eu penso que a nivel toda Galicia, xa hai unhas líneas do INEGA de suministrar calefacción e auga quente sanitaria en plantas hospitalarias con biomasa, estamos perdendo unha gran potencialidad de fomentar o uso da biomasa. Porque os cálculos san perfectamente. Isto hai xa empresas de servicios enerxéticos que están fomentando plantas de transformación da estela ou as plantas de peles, xa vos las puxen antes. De acordo? Normalmente, ferramentas de cuantificación de biomasa, que por lo que vino o listado que me pasou Igor, se cadra os que tendes un traballo máis técnico, vos pode interesar, ou xa o coñecedes, tenderas aquí, na páxina do grupo de investigación, e realmente podes calcular biomasa para un montón de especies. Bueno, eu penso que era unha información interesante para saber can cantidad de biomasa temos aí. As metodoloxías, pásanse en plantar parcelas máis densas, menos densas, e en estimar a biomasa de distintas fraccións. A biomasa de fuste, lógicamente, a biomasa que hai de casca, de ramas, de agullas, que serían as acículas. E o que temos, fundamentalmente, por exemplo, para plantear claras enerxéticas, que iso xa o levan facendo en Francia bastantes anos, unha clara enerxética é levarte filas completas para utilizar a biomasa, por exemplo, papel, bueno, é unha gran variabilidade en función do tipo de monte. Por lo tanto, para plantear un aproveitamento de biomasa, é importante perfilar que tipo de monte temos para ese aproveitamento, que pendente temos, que peligrosidade, que afloramentos e que condicións. Hai relacións lóxicas da biomasa con outras variables, digamos, do arborado, a área basimétrica, a altura do arborado. Hai algunhas que realmente son moi directas, como vedes aquí. O que sí está claro é que para plantear unha clara enerxética temos que estar falando dunha biomasa total da orden de 40 toneladas secas como mínimo por hectárea para que realmente iso saia rentable, porque despois o que se fai son filas completas, normalmente, ou faixas completas, normalmente da metade ou a terceira parte de filas ou de faixas, en calquera caso do arborado que hai aí. E iso dache un aproveitamento, se cadra que está sacando do monte dunhas 20 toneladas, entre 20 e 25 toneladas de materia seca por hectárea, que en números redondos en materia verde é o doble, de acordo? Para que moitos xa o sabedes e tal, pero sería así. Por tanto, en toneladas, tes que, claro, se che están falando de toneladas secas ou húmedas, non? En verde. E a dimensión individual do arborado é moi importante. Por resumirvos isto, fundamentalmente o tema é que se tú tes unha densidade moi baixa non ten sentido meter unha clara enerxética porque se te quedas en árbores. E se tes unha densidade moi alta, de 3.000, 4.000 pés por hectárea, tampouco, porque as árbores son moi pequeniñas e por dentro a dimensión individual é moi pequena e os costes da saca son moi altos. E todo iso condiciona, lógicamente, a xestión. Como se combina o que é a espesura do arborado con mato heliófilo? Pois un pouco tendes aquí unha gráfica que vos pode dar unha idea. Realmente, hasta que non acadas unha área basimétrica que é a superficie dos árboles como se estuvesen cortado a 1,30 m, imagineamos como un piñeira, cortas a 1,30 m, co cal é unha barbaridade, como o altos incendiarios, e sacas toda a superficie e súmala. Bueno, pois esa superficie tenderá aquí. Realmente, para ter un certo control do mato heliófilo, tens que estar por riba dos 15 metros cuadrados por hectárea. Por lo tanto, como metas unha clara enerxética cun nivel inferior, pois pódese volver a entrar mato heliófilo, o cal significa que se tes xestión activa, tens que controlarlo de alguna maneira, ou tendo unha certa carga de cabalos no monte, ou metendo desbroce, ou o que sea. Por lo tanto, o tema de combinar coa carga de matogueira pois é tamén importante. E logo é importante a calidade de biomasa. E a calidade de biomasa
mídese bastante ben coa proporción do que é o fuste frente á biomasa total. Canto menos sea isto, significa que máis proporción temos de follas, ramillos, material de pouca dimensión que dá moitos problemas na caldeira e que supón extraccións moi importantes de nutrientes do monte, vale? Entón, polo tanto, a calidad da biomasa é importante e hai que combinala un pouco co tipo de produto que queres sacar. Se queres sacar un pellet industrial ou un pellet doméstico, que non sería o mismo. O pellet industrial admite unhas condicións moi distintas. Para claras enerxéticas tendes aquí un pouco un resumen, non, de unha opción de futuro ou actual, pero claro, hai que, lóxicamente, o propietario ten que recibir un ingreso que lle supoña que esa actividade clara enerxética pois teña un ingreso neto, é dicir, o precio ten que ser positivo en PEG, non poden ser claras moi tempranas, ou rareo, non? Dito en galego, en vez de clara, pois sería rareo. Bueno, poderíase partir dunha regulación a marco relativamente denso ou vendo un regenerado natural que realmente, pois, sabemos todos, xa se comentou que hai moitos, previamente moitas veces tratanse en faixas os 4 ou 6 anos. Bueno, isto, ademais, ten a ventaxa de que é moi fácil de integrar en esquemas orientados a madeira grosa, é dicir, digámoslo así, tú podes rentabilizar esa intervención que che ven ben como reducción do risco de lume, de acordo? E che ven ben para reducir a densidade do arborado e, polo tanto, fomentar a produción de madeira de calidad. É dicir, a biomasa coa madeira pódese integrar relativamente ben. Bueno, fixademos que aquí estamos falando de claras enerxéticas, en restos de corta a situación é bastante distinta. Eu, en termos xerais, eu penso que aquí non é moi frecuente a extracción de restos de corta, en Lugo, moitas zonas sí que o é. O problema da extracción de restos, que moitas veces as empresas venden como unha forma de limpeza do monte, o problema é que é unha extracción que moitas veces é excesiva de nutrientes, que por tanto hai uns riscos de erosión importantes. Por tanto, hai que ter moita conta con esa cuestión e intentar limitar a extracción de restos ás fraccións máis grosas e, lóxicamente, terán máis que pagar, porque os restos de corta son propiedade do propietario, se unha comunidade ou se un propietario particular. E nas ventas ten que quedar moi clariño o que se está vendendo. Estou che vendendo a madeira, pero os restos de corta deixasmos aí. E deixasmos triturados, como ponga ahora a lei de montes, só deixa dúas opcións, que trituración ou aproveitamento enerxético. Pois terás que decir tú, como propietario, como queres que chufres, vale? E fundamentalmente, un pouco resumindo, esta é a cuestión. Bueno, aquí hai tamén, como decía Cristina Emil, que era unha charla que a colega miña ali que está facendo a tesis, non? Decíame, é unha charla demasiado filosófica e poucos datos, pois recollimos aí os euros por tonelada de materia verde, que son os costes de recollida, e como paso a PDF, os que estedes interesados, pois téndelo aí. As cargas de restos de corta, que suele haber, que están entre 0 e 90 toneladas de materia verde por hectárea, en función de que tipo de mineral teñas, pero fundamentalmente está entre 30 e 60 toneladas de materia verde. Bueno, discusión, propostas. Bueno, pois aí tendes algunhas cousas que xa están ditas, outras non. A que non está dita neste caso son os itinerarios de produción directa de biomasa. Iso están os franceses con ese planteamento en Aquitania. Os franceses ten unha cousa que fixeron moi ben, que ten centros regionales da propiedade forestal. E iso o que fan é divulgación, o que non se fixo aquí nunca. Houve extensión agraria, agora hai un libro de Rodríguez Troncoso que recopila un pouco a tremenda labor que fixo extensión agraria aquí, que nunca houve extensión forestal. E en Francia hai, e iso é crucial, penso eu, aparte de que se cara non hai tanta, vamos, está claro que non hai tanta parcelación. Entón, estes itinerarios directos realmente non cuadran demasiado ben, porque son itinerarios só para producir biomasa. Entón, ou tes un precio de biomasa moi bo, ou senón realmente estampas que non ten demasiado sentido, porque sería cortar todo a 8, 12 anos, tería que regenerar, por lo tanto tería que ter piña xa con piñón viable, bueno, non cuadra demasiado ben. E outra opción que vos poño son os itinerarios que está aprobando a Asociación Forestal de Galicia co proxecto Silva Plus, aquí nesta zona, Tomiño, no norte de Portugal, que son en faixas para biomasa e faixas onde se fai xestión para madeira.
que eu penso que é interesante, e tendes aí algunhas fotos que moi amablemente me pasaron de as faixas de madeira, que como vedes rareanse, pódanse, de acordo, están, bueno, pois nunhas condicións realmente pois moi favorables, como vedes, desde o punto de vista de lumes, o que decíamos antes, se ven un nordés moi complicado, pois posiblemente arda, pero non me negaredes que realmente iso ten outro aspecto moi distinto ás expansións descontroladas de piñeiral que comentaba antes Balboa, non? E por outro lado, a faixa de biomasa, un pouco de pena, non? Pero bueno, son unha faixa de uns 20-30 metros de anchura e trátase aí de acumular unha cantidade importante de biomasa por hectárea para que realmente as contas saian, porque realmente as marxes son moi pequenas e hai que xogar moi ben para que ten un precio positivo, digamos, do material europeo. Bueno, vou rápido. Piñeiro do país, a espada de Damocles que temos é o nematodo. Esa espada de Damocles pois, pode supor que isto se convirta cada vez máis no eucaliptal e, por lo tanto, penso que el piñeiro do país é unha especie claramente objetivo, paradigmática e que a Administración galega debería ter un plan claro de que quere facer co piñeiro do país. Combinado con fomentar frondosas embargadas, estupendo, pero é que, como non teña un plan claro, a superficie do eucaliptal cada vez vai ser maior. Porque o eucaliptal, a pesar dos problemas de madeira e tal que decíamos, sabedes que o precio da madeira para pasta que atiñades no gráfico de antes é un precio estupendo e non fai falta facer nada, non? E o eucalipto tamén, comentará vos Touza, me parece mañá ou pasado, planteamento de silvicultura activa para sacar madeira de serra, que realmente é moi potente, non? Pero, bueno, en fin, xa me entendedes. Eso é unha espada de Damocles. Eu diría vos que, afortunadamente, temos unha estación fitopatolóxica de referencia que lle mandan mostras de moitas comunidades autónomas de España e de Portugal e que podemos estar tamén moi satisfeitos de tela como é a de ello. Bueno, podemos compatibilizar con outras cousas, madeira e cogumelos, biomasa? Pois sí, a presencia de gando no monte coa capacidade que ten o gando cabalar, por exemplo, aquí, de consumo de toxo e reducción das cargas de combustible, pois é claramente favorable, pero claro, ten que ser unha actividade regulada de alguna maneira, é dicir, isto xa me perdo un pouco porque isto vai metido casi sempre no despacho, pero de alguna maneira o gandeiro terase que acomodar a unha serie de prácticas racionais pois, para ter o gando nas zonas axeitadas, non? Bueno, en fin. Por outro lado, pois tamén de alguma maneira tamén xo comentan moitas asociacións, a mesma Asociación Forestal de Galicia, non? Un aproveitamento de pastos, pois tamén debería de supor de alguma maneira algún tipo de arrendamento, algún tipo de ingreso á comunidade propietaria que xustifique pois que se teña o gando ali, non? Bueno, aunque sea pequeno. E por outro lado, o aproveitamento ecolóxico pois ten un potencial tremendo, e o piñeiral de Pinaster aquí ten un potencial moi grande que se aproveita, claro, de unha forma bastante desordenada, como sabedes. Hai o interés pola recollida de comuguelos cada vez é maior. En Vigo hai unha asociación que é a Zarrota, que me parece que ten 55 anos de trayectoria, e eu estou convencido que esta zona que está moi preto de núcleos habitados, pois realmente persoal un pouco domingueiro, como decía, bueno, domingueiro, interesados, pois seguro que vai estar no monte. Opcións de regulación disto hai non, pero son complexas. Os que ten unha maior trayectoria en canto a regulación é Castela e León, pero claro, está pensada para montes de utilidade pública, para montes públicos, e eles decían ese outro día tamén, que lle preguntei expresamente por isto, que vai moi ben todo o sistema, que é un sistema que asegura que polo menos o aproveitamento sea sostible, é dicir, que haxa especies que non se recollen, que sea un aproveitamento regulado, que se saiba o que se recolle e o que non. Hai uns ingresos de orden de 285.000 euros en toda a comunidade de Castela e León, e hai uns gastos asociados de orden de 130.000 euros, é dicir, hai un certo superávit que despois de, sabes que os montes de utilidade pública ten que reinvertir un 15% en melloras, xa pola lei de montes aquí teníamos que reinvertir, temos que reinvertir un 40%, pero bueno. Entón, despois, o sobrante repártese entre as entidades propietarias que son os concellos. É un sistema este de Castela e León que non está pensado para sacar un beneficio económico, pero sí para facer o aproveitamento sostible. Como se podría facer aquí? Bueno, pois aquí hai un borrador de decreto que eu penso que calquera que estedes asociados, non, a alguna asociación de propietarios podedes ter acceso ao decreto de aproveitamentos forestais, entre os cales, eu penso que con moi ben criterio, recóllense non só a madeira, senón a cortiza,
aos cogumelos, tal, e ese decreto, esa parte que regula os cogumelos, penso que é bastante razoable, penso eu, non? Claro, o que pasa co sistema é algo complexo. Ten que haber un acotamento, ten que haber unha sinalización. Por exemplo, en Castela e León falanche de costes de orden de 0,20 euros por hectárea simplemente para sinalizarlo como acotado de cogumelos. Ten que haber, pois, ou ben unha gardería xurada, ese é o caso de Castela e León, ou, no noso caso, pois, teríamos que ter algún sistema de vigilancia, lógicamente, algún sistema de expedición de permisos, e, bueno, pois, alguna problemática coas distintas modalidades de recolección que tampouco vou indicar polo mismo. Pero penso que os cogumelos sí que podría tamén ser unha opción de aumentar a renta que obteñen as comunidades por os bens directos que producen os montes. Pero cun certo nivel de organización, un pouco como decía, o que decía Balboa, habría que ser quen de facer, non? Esa é a cuestión. Non moito máis, deixo vos aí algunhas referencias, nada, agradecementos da financiación que tuvemos de proxectos de investigación, un pouco todo isto, disculpademe, eu quedome cunha cita de Fernando Molina, que de alguma maneira ven a reivindicar a importancia que tuvo o piñeiro xa desde hai moito tempo e que tendes aí, non? A progresión do piñeiro tuvo a razón fundamental nas sembras e nas plantacións que realizou o home e non a administración forestal nesas décadas, finales do 19 e do 20. Bueno, houve unha certa interrelación co piñeiro que eu penso que non está suficientemente, penso eu, aunque Eduardo Rico agora do Departamento de Historia Contemporánea pois está, bueno, sacando a luz unha información importante, pero todo ese florecemento industrial rural moi ligado a familias, porque eran serras familiares, bueno, temos que dar a importancia que posiblemente tuvo, non? E nada máis, con isto acabo, lamento ser unha especie de ametralladora. Bueno, antes de nada, recordamos que antes de marchar de Medes, hicimos dar paso a quien de preguntas. Será una pregunta. Que é o motivo do ancho das parcelas destinadas a biomasa? Cuál é o motivo que xa me parece recordar que entre 20, entre 20... Sí, entre 20 e 40. Esa medida en concreto. Aí o planteamento nese ancho fundamental está en que tú debes asegurar a regeneración porque debes ter unha fonte de semente da zona, digamos, que vai para a madeira que che supoña unha regeneración da área de biomasa cando a cortas. Parte desa regeneración podría haber vir dos mismos restos de corta, pero claro, tú cortas os piñeiros de 10, 12 anos, non hai unha gran produción de viña. Por lo tanto, tens que ter unha fonte de semente que se regenere e, por lo tanto, dé lugar a unha nova masa. Eu penso que fundamentalmente esa é a cuestión. O ancho da faixa de madeira está fundamentalmente polos espaciamentos cortas finales que podes estar falando de intentar chegar nesas faixas a un orden de 200 pés por hectárea intentando producir madeira de calidad que é tamén, eu penso, unha asignatura pendiente no piñeiro do país, non? Intentar ir a madeira de unha maior calidad, certificada bueno, vendible para primeiras transformacións, digamos, exixentes, non? Que, bueno, non me quero enrollar xa con iso. Eu penso que fundamentalmente os tiros van por aí. Ahora, o tema este é discutible, o tema dos anchos. Eu tampouco teño totalmente claro. É algo que ainda en comenzos, bueno, están probando, a ver que sai. Diría Chiso. Un segundito, estaba un compañero. Levantas a mano, non? Sí, nada, queremos un par de datos aí dando vueltas, non é unha especialidade, pero dices que un 30% das unidades de montes estaban, bueno, un valeiro de poder interno gestionados pola administración. Sí. Vale. Un 30%, superficie de 700.000 hectáreas de comunidades de montes, estamos falando de unas 150.000 hectáreas. Mais, pouco máis. Sí. Vale. Entón, por os datos económicos que amosaba do Monte Aloña, eu cheguei á conclusión de que eran aproximadamente 1.200 euros ao ano por hectárea só en madeira. Non é menos.
é menos. Bueno, 58.000 euros para 400. Tens que ir por 400, sí. Sí, por eso 1.200. Casi, 1.160 euros. Bueno, non importa. O chollo é que cada 10 hectáreas... Disculpa, que esa cifra é importante. Podría decir sí, pero son do orden de 200 e pico, porque fíjate, se tes 400 hectáreas, a 1000 serían xa 400.000 ingresos. 60.000 de ingreso, pero en 400. Sanche do orden de 200 e pico euros hectárea de ano. Espera, 60.000 euros. Sí, máis ou menos a iso. Imagínate que fosen 1000 por 400, tenías que tener un ingreso de 400.000. Claro. O sea, é menos. Entón necesitas 100 hectáreas para ter un solo. Sí, o sea, tú realmente os ingresos que tes do monte por madeira é algo que se basa en superficies relativamente grandes e son ingresos que moi dificilmente che poden supor que alguén viva diso, pero iso está claro. De todas maneiras, tamén che fago constar unha cousa. Vimo outra produción directa actual do monte que che dé rentas positivas, non a hai. Vamos a lo parque eólicos e tal. Podría falar de madeira de aberto de calidade que se paga 3.000 euros por tonelada en Alemania. Iso é o que dicíamos antes. Alá arriba non sei onde dicen que hai non sei que santo. Iso Pero é verdade que pois sei decente, que fai argumentos, e que merca uns prezos madeira virse de aserradoiro, non de... Pero eu tamén non sei, porque levo toda a vida en silvicultura e estuve en Alemania. Eses abetos, o problema é que ten 300 anos. E entón, para tú ter un abeto de 300 anos é imposible, o sea, é unha madeira de unha calidad excepcional. É igual que as carballeiras en Francia. Sigue sendo de preços máis que aquí. Sí, é un exemplo... 300 anos, un 30, 3.300, 330 euros. Sí, pero nós non temos ese recurso. A ver, como, o sea, tú para facer ese recurso terías que plantar e esperar todo ese tempo. Señal, pero quero dicir para mí. Sí. Eu estou de acordo, por exemplo, en plantar frondosas en zonas de vacadas, pero desde logo se me fose a plantar alguna frondosa iríame a ropa americano ou iríame a cerdeira, en zonas boas, que podes cortar con 40-50 anos. Porque o problema neses casos, por exemplo, de que todos alucinamos cando vas a unha carballeira francesa xestionada pola ONF, e dices, bueno, isto é tremendo e tal, pero claro, son zonas que plantou Colbert no ano 1800 e pico. Home, eu non te quero... bueno, non sei. Eu xa alucinaba cando iba en cuarto a Francia, pois facían esa mesma pregunta que te está... Parece que te estou dicindo que eu veño de volta, pero en certa medida é así. O sea, tú ese recurso non o podes plantear, é moi difícil. E se o puderas plantear sería con unha xestión pública. Pero vamos, non quero ser a... Sabes, ahora, efectivamente, son montes impresionantes os de abeto que vai a construcción, os de Aries, Aries Alba, tal, en Alemania, en Centro Europa, son tremendos. E algúns son particulares. Pero claro, xa tengo recurso creado. Ahora, eu non che digo, pois, cóllete unha zona que tes 300 hectáreas de piñeiral, vamos por 20 na zona mellor de castiñeiro híbrido. Estupendo. Estupendo. É como un fondo de inversión. Sí, estupendo. O sea, diversificar a frondosas en certa medida me parece estupendo. Ahora, vaite a frondosas que vaite a rola americano, vaite a cerdeira, vaite a cousas que tal, e que non te condicionan a decir, non, é que se por frondosas ten que ser autóctonas. Pues déxame por rola americano, porque é unha frondosa caducifolia, non me andes. Porque como andame me estés condicionando, bueno, non sei. Eu diría chichuta. Digamos que entendo totalmente a túa... Aún ponse os dentes longos cando vai a eses países. Estou totalmente de acordo. E digo xa outra cousa, eu penso que foi un fracaso tamén dos forestais histórico neste país. E o feito de que en Navarra haxa máis superficies frondosas, eu penso que é por influencia de Francia. Porque está máis preto e vino no antes. Non defendemos a falta a él. Tamén, eles son papeles. Uno aquí e un acá. Bueno, en relación con a biomasa, nos tratamos de utilizar os restos da nosa comunidade de montes, os restos de podas para a biomasa. Pero realmente os madereiros que veñen ali non lles interesa.
si ya sacas, ya peas ali nunha pista e a se den ben, levanche. Pagar, non sei que alguna vez me pagaron, claro, pero foi un exceso. E o que nos genera son máis problemas que outra cousa, porque non xa veñen a levar a buscar o día seguinte, que dali, logo ven a temporada de lumes, ou non a levar. Bueno, é un problema, no? Porque nos optamos por triturala e que abone o monte. Entonces, non sei se que non hai suficiente información, se que realmente as cousas son máis complicadas do que parece, non sei se hai que recurrir a empresas interesadas na biomasa, non sei como abordar ese tema, non? Se nos podes dar unha orientación concreta en relación con este tema. A verdade é que eu teño que dar a razón. Eu penso que no tema de biomasa debería haber unha aposta pública maior. O sea, sobre todo a nivel concellos debería ser consciente a nivel de técnicos e de concelleiros de temas de obras públicas, infraestructuras, tal, da potencialidade que poden ter as redes de calor e tal con biomasa como forma de aforro e como forma de dinamización rural. E por outro lado, xa iso suporía un aumento da demanda e por outro lado o que me estás dicindo é unha única forma que vexo de abordalo é ter unha concentración do produto, é dicir, os restos de corte o que dis tú, iso podes acumular pois do orden de 3, 4 toneladas de materia seca por hectárea e, por lo tanto, é unha cuestión, non lles merece a pena realmente ir a por iso. Por iso vos comentaba o tema de claras enerxéticas, é dicir, clareos enerxéticos que tes unha producción mínima suficientemente grande. Claro que aí tes que ver se ese puntal non che sai millor levarlo a tableiros, porque, lógicamente, se che pagan máis dentro millor, ou leválo a unha planta de pellets que podría ser se estuveras máis cerca. E, por lo tanto, é a cuestión, o sea, desde un punto de vista de xestión da comunidade, concentrar a produción, rareos enerxéticos, ou ben aproveitamento de restos, pero, bueno, a ver como mo faz, a ver que restos te levas e a ver canto me pagas, por lo menos que sea positivo. Porque todas esas empresas que apareceron aí no mapa, que conhexeches, pois, de pellets, supoño que son a maioría, pois se alimentan de alguna maneira, pagan unhas cantidades, o que non sei é que consumo, que produto consumen, se consumen puntal, ou consumen estela, ou consumen, que consumen, non? Mira, quen o leva ali? Sí, fundamentalmente as que hai en Asturias, como non hai plantas de taboleiros, consumen directamente a estela de piñeiro sobrante. Pero claro, aquí, digamos a nivel Galicia, podríamos decir que hai tortas por a estela, e, por lo tanto, pois, o que van moitas veces é a puntal de pinos. Pero, desde logo, unha planta de pellet, o millor material que ten é o serrín. Se tuveran serrín directamente, millor, porque é xa directamente a materia prima, como entra no proceso de producción, con un contido de humedade de un 10%, un material xa seco e tal. Se non van a estela e se non van a taboleiro, pagando progresivamente menos. Pero aquí, este precio que se pone aquí é euros tonelada de puntal de pino en planta. É dicir, ainda realmente é menor que o que se pagan en taboleiros. Pero claro, tú imagínate algunhas cortas que se fan nos en Lugo, pois hai moitos, pois iso, montes de Asturias, non moi próximos aquí a Galicia, que fan? Pois levan ya o puntal de pino a Tineo. Porque les hai mellor, está moi cerca, o coste de transporte é máis baixo. Pero o pellet, bueno, eu penso que é unha opción que pode ser relevante. Eu, polo menos, xa sei que todo isto son problemas, parece que todo relacionado con montes son problemas, porque fixaros que casi a madeira sempre o vemos como claro, deixa moi pouco ingreso, efectivamente é así, pero o único que deixa un ingreso constante e sonante, porque despois todo o demais hai moitísimo problema. Todo da biomasa que comentaxe está claro, pero os cogumelos sería moi parecido. Se empezas a descontar o tema, bueno, estou vindo por as ramas, pero fundamentalmente diría chiso. Non sei se te contestei eu que... Bueno, pues, vale, habrá que ir a preguntar de esas empresas a ver canto pagan e que condición e quen lo leva para a que esté máis próxima, a ver si se pode xestionar algo por aí, non? Pode haber diferencias, eu estes precios, aunque están actualizados, refírense máis ben ao norte de Galicia. Se cadra aquí tes unha certa diferencia en canto a precios. Porque estuve lendo unha información, bueno, estou facendo un monto en concreto en Chile, dunha experiencia que se fixo aquí, me parece que foi en Tomiño, nunha asociación que hai, bueno, están varias comunidades de monte, pero claro,
fala de precios de alrededor dos 100 euros o coste en experiencias que fixeron con maquinaria pequena, claro, maquinaria máis grande e tal. Entonces digo, bueno, se pagan eso, isto non ten sentido. Isto é unha experiencia, non? De producir este, non? 100 euros a tonelada da estela onde posta en fábrica. No, posta en fábrica. Posta no último almacén para tratala e é un precio bastante bo. de media, Claro. dependendo de onde a sacan, os tienen entre 128 e 60. Pero quero decir que pagan todos esos precios, claro, pagan por puntar, se lle levas a estela pagan máis, digo. Sí, por suposto, eso está pensado para apuntar, Claro. está puesto como puntar. Bueno, Porque está basaba en iso por rareros enerxéticos. Teníamos unha última pregunta por aí. Ganadería de vacuno extensivo, cuando voy a las charlas, soy ganadera, siempre nos explican que la silvicultura es totalmente compatible. Tú hoy casi no me lo has nombrado. ¿Qué opinas del tema si somos realmente compatibles las vacas con los guineos y todas estas cosas? Bueno, boa pregunta. Eu penso que o gando en monte xestionado correctamente, pois pode ser compatible. Ahora, tes unhas danos en caso de vaca de pisoteo sobre arborado novo que son evidentes, e por lo tanto eu penso que ten que haber unha regulación e iso cada comunidade, eu tampouco son quen, a máis é que un pouco tú decías que hai un 30% de superficie de comunidades veciñais que se xestiona a administración e está claro que ese porcentaxe vai ser cada vez menor, porque hai incluso un agravio comparativo ter zonas en convenio colindantes con outras que non ten convenio e ten unhas condicións económicas menores, pero bueno, eu penso que aí o planteamento está claro. Se un monte veciñal en Mancomún ten que ser acordo da Asamblea e que ten que ser un acordo pois ligado a unha certa práctica co gando. É dicir, temos esta zona de 20 hectáreas de castiñeiro, non metas as vacas aí porque non deixa un castiñeiro, ou se non teñolles que pôr protectores, en fin, é unha cuestión de xestión e de compatibilizar. Es a lo único que te refieres con ganado bien gestionado, y que no entren, es decir, si yo tengo una parcela cerrada de 17 hectáreas con carballo, si se hace el cierre en condiciones, el ganado lo entra. No, por supuesto que no. Y si no te corta nadie el alambrado y tal, que sabes que hay mucho follón de eso también. Si no hay conflictos, realmente es perfectamente posible los sistemas silvopastorales. Si no hay conflictos, porque luego hay mucho conflicto, yo tampoco me lo sé, pero me lo cuentan. La mayor parte de los ganaderos tenemos un problema de terrenos importante en toda la ciudad. Y el monte está como está, entonces es un poco querer y no poder. En muchas asociaciones, yo pertenezco a la raza leonesa, tengo el 75% de mi ganadería es autóctona, estamos por toda Galicia intentando recuperarlo y de verdad que se nos hace muy difícil el poder tener acceso a terreno. Y si no hay terreno no hay nada, porque lo nuestro es extensivo. Sí, claro, tienes que partir de una superficie importante. Mira, eu quería hecho un planteamiento muy genérico, muy básico y tal, pero con tantísima superficie abandonada. Yo pienso que aquí, desde luego, hay sitio para un montón de producciones distintas. A mí me encantaría que se fomentase a gandeiría extensiva, que se fomentase a fruticultura, que nunca din entendido por qué non se fomentou máis aquí, ou a agricultura ecolóxica. Totalmente de acordo, vamos. Penso que, desde logo, nunha situación de abandono tan xenérico, xeralizado, calquer tipo de aproveitamento é claramente positivo. Sí. Este sistema mixto que comentas é interesante, non? Biomasa e madeira de calidade, pero eu quería preguntarche como ves de compatible cos criterios de certificación forestal. Se habería algún impedimento este tipo de Eu diría que non, se cada teño unha idea un pouco, vamos falar do sistema de certificación, pero eu penso que os sistemas de certificación de alguma maneira non se fixan tanto no que estás producindo, senón que o fagas pois cuns criterios máis de sostibilidade razonables.
O que sí que está claro é que é unha ventaxa competitiva brutal. Vou vos pôr unhas cifras porque se allades corresponde ao eucalipto, pero non sei se as dit xa. Ter o PEF, a Promagal, ter o sello PEF, suponye 0,20 euros en tonelada. Xa as digo, non? E suponye en venta de madeira, que iso comentou no Ramón Raimundo nunha presentación que fixo hai un tempo. Bueno, suponye unha ventaxa de 2 euros máis por tonelada en precio de venta. Iso o PEF, pero o FSC certificar suponye 0,60, 0,56, me parece decir, euros tonelada, e suponye 5 euros máis a tonelada en precio de venta. É dicir, certificar é favorable. Ahora, para certificar, tens que ter unha certificación de grupo. Para ter unha certificación de grupo hai que ter unha mancomunidade que este de acordo en facer iso e tal. Pero no momento en que tes un sello FSC, no que no caso este papiñeiro do país, pois desde logo vais comercializar moitísimo millón. Compatibilidade por tema de certificación? Eu penso que sí. De feito, moitas veces os sistemas de certificación son moi críticos e tal. Tú analizas e tampouco son capaces de detectar grandes, digamos, barbaridades. Imagínate que tú levaste todos os restos de corte, non deixas nada, deixas todo pelado, e claro, non hai ningún criterio ali no sistema de certificación que che di non deixes todo pelado. O sea que, non sei se che contestei, eu penso que é perfectamente compatible. No fondo é un sistema, pois, digamos, de potenciación, de comercialización do produto, relativamente sencillo de cumplir, sempre que haxa unha asociación, unha certificación de grupo, que é o que conseguiu este home que non é doado, este Ramón Raimundo. Quería saber qué peligro real supone el nematodo del pino. ¿Se puede convertir como en la grafiosis del olmo a medio plazo? Bueno, eso es una pregunta muy complicada, pero efectivamente, mira, yo por resumirte el tema, yo creo que a mí me da la impresión de que se están haciendo las cosas bien, pero por otro lado el tema hay estudios que te indican que el vuelo de Monocamus, que es el vector, pues que puede ser bastante más largo que el que se plantea y que por lo tanto te podrían aparecer focos a cierta distancia. Afortunadamente no han aparecido. Ahora, yo creo que la gestión que se ha hecho a mí me parece buena. De hecho, se ha incluido en un estudio que ha hecho la Universidad de Vigo de la percepción de la gestión en la zona de erradicación. Yo creo que es buena. ¿Se puede expandir? Hombre, si se hacen las cosas bien y sobre todo se controlan ventas ilegales de madera, pues podríamos ser optimistas de que se mantuviese ahí, ¿no? Ahora, es una espada de Damocles. En ese respecto, yo estuve trabajando en la obra precisamente de redacción del nematodo y control. Por la noche, digamos que salen algunos caminos así escondidos. O va el control. Lo más probable es que se acabe reproduciendo. Y lo que tú comentabas, que el vuelo monocampo realmente puede ser mayor. Nos va a acabar afectando tarde o temprano. Sí, a ver si salvamos por no tener unas poblaciones de monocamos muy grandes. Sabéis que en cualquier muestreo que hacen en Extremadura sale una cantidad de monocamos tremendo, y sin embargo aquí monocamos es muy poco frecuente, ¿no? Bueno, no sé, pero sí, ¿quién sabe iso? A verdade que non che podo decir que pasará, ¿no? Pero sí, os portugueses o que se comentan é que o problema fundamental foi o desplome de a serrada, se ha hecho 50% do volumen que entra. E, por lo tanto, xeneras un resto importante, pero, claro, se caen un tanto como comentabas. Ahora, eses restos, o que sí é verdade é que aquí, xa o decía Balboa, ¿no? Que ao final funciona, digamos, toda a economía da industria está planteada de tal maneira que hai bastante eficiencia no uso dos produtos. O sea, eses produtos consúmenos todos. Os produtos do aserradero van a plantas de tabuleiro, ou senón van a... efectivamente. As plantas de tabuleiro son tamén bastante eficientes enerxéticamente, que claro, desde o punto de vista dos propietarios eu xa sei que sempre é o follón de que me pagan pouco a madeira, industria, non sei que, pero realmente se analizas as plantas de tabuleiro son moi eficientes enerxéticamente. Toda a enerxía térmica que consumen sacan de queima de casca de piñeiro e de outras especies. E producen un surplus de enerxía eléctrica, moitos deles por lo menos, que yo pagan a unha tarifa moi boa, co cal é un negocio adicional, bueno, que para eles é favorable.
digámoslo de alguma maneira, non se desaproveita nada. Por iso decíamos isto de que en Asturias sí que hai serrín disponible para as plantas de pellet, pero aquí non o hai, por lo tanto, as plantas de pellet terán que tirar de consumo de puntal de pino, o cal para os agricultores, pois eu penso que é favorable. Non sei se respondimos por vir da maneira alta, parece. Bueno, nada, Roque, agradecerse a ponencia e brevedade